Ola, eu son Rosa e traballo aquí na Asociación Amicos desde outubro de 2020. Tuve unha primeira etapa que estuve xa fai moitos anos e, bueno, retomín aquí a miña experiencia laboral. A miña función é ser orientadora laboral dos usuarios do centro, tanto dos chicos de residencia como dos chicos que veñen aquí ao centro de día e ao centro ocupacional. E tamén levamos un seguimento aos nosos chicos do Centro Especial de Emprego, a Ecobrigada, e intentamos manter un contacto casi diario con eles, saber un pouquiño do seu día a día, se teñen algunha necesidade, se teñen algunha dificultad, algún problema. Entón tamén temos unha relación bastante fluida con eles. Intentamos, ademais de darlle formación para desempeñar o seu traballo dunha maneira máis eficaz e máis segura para eles, como formación en prevención de riscos laborais, tamén lle impartimos formación que abarquen un pouquiño máis a súa área persoal, en todo o tema de transversais, formacións que faciliten un pouco o seu día a día non só laboral, sino tamén persoal. Ademais das miñas tarefas como orientadora laboral, tamén dou apoio ao Departamento de Recursos Humanos, apoio na criba curricular, na selección de persoal, en distintas tareas administrativas. Esta é a miña segunda etapa en Amicos, empecé fai 5 anos, pero estuvera xa anteriormente en 2006-2007. Vin moitísimo cambio, hai moitísimos máis recursos agora, temos moitísima mellor infraestructura, temos moita máis xente aquí tanto traballando con nós como usuarios que usan o centro. Entón, sí que foi curioso ver como todo evolucionou, como todo foi a mellor, como cada día se fan máis cousas, abarcamos moita máis zona xeográfica, xa temos formación, temos distintos programas de emprego, temos moitísimas actividades de sensibilización medioambiental. Entón creo que o que máis me sorprendeu e o que máis me motiva é ver como cada día isto mellorou e avanzou. Sí, totalmente, eu animaría a todo o mundo a que intentase traballar aquí, a traballar no sector da discapacidade, porque creo que é un sector que, ao final, máis que laboral, enriqueceche tamén a nivel persoal moito.